de velos. Ahí va. 27. 28, 29, 30. Se la patrona na cabeza. Os correndo seguidos é a hostia. Para mí sería, va. Vamos, vamos. Igual, la broma. Individuo. Hai moita xente, filla. Moitísima xente. Tenía unha cousa que pensar, vale? Este non se vai falta cando non podo parar. Non pasa nada. Mira, mira. Ares, venga, Ares, venga, venga. É o único que vive. Venga, José Antonio, veña. Suárez se vai aí os outros. Mira, mira esto. Io penso mierda.